Grazas, presidenta. Bo día a todos e a todas. Eu anuncio xa o meu apoio a esta iniciativa. Creo que é imprescindible democratizar o regulamento e mellorar o regulamento da Cámara. Pero vou a falar tamén da presentación dunha emenda que creemos que é imprescindible introducir nesa revisión do regulamento. Unha emenda que fai referencia ao que acaba de falar o presidente, que dende logo non foi chamado a atención, eu non estaba no debate, pero fai referencia a quen ex ague. Estamos moi preocupados polo diñeiro. Vamos a ver agora quen realmente está preocupado polo diñeiro e pola transparencia de como se utiliza o diñeiro neste Parlamento. Por eso presentamos esta enmenda para que eso sea totalmente transparente y los galegos y galegas sepan cuánto se cobra cada diputado, cada cargo da Xunta, cada cargo de este Parlamento y cuánto se gasta en este Parlamento. Por lo tanto, en aras de la transparencia presentamos esta enmenda. No artigo do regulamento do Parlamento de Galiza se fala de que os deputados percibirán unha asignación económica para cumprir eficaz e dignamente a súa función. Pero nunha situación de crise económica, o que non se pode falar é de que esa dignidade se coarte con un modelo económico que escandaliza a cidadanía. Despois da reforma do 2013, que aproximou o réximen fiscal de deputadas e deputados á cidadanía común, aún dista moito dunha transparencia que debía de ser exisible a todos os servidores públicos. A exención da necesidade de xustificación de gastos, pero sobre todo o total desvencello das percepcións económicas respecto do efectivo desempeño do traballo parlamentar non contaría seguramente coa aprobación da maioría social. A opacidade nas axudas de custo por gastos que non se precisa xustificar é percibida pola cidadanía como un privilexio inaceptable, pero ademais inxusto fronte a diputados e deputadas que fan un traballo efectivo e que se mira nesta Cámara, hai moitos deputados e diputadas que parece que o seu salario solo está en función das veces que levantan o brazo para votar ou pulsan un botón. Esta percepción cidadán mesmo ten sido utilizada polo Partido Popular como apoio para justificar a pretensión de recorte da democracia reducindo o número de deputados e deputadas. Actuando sobre as retribucións dos membros do Parlamento, pode conseguir o mesmo aforro que reducindo os seus membros de 75 a 61. E pode facerse xa sen agardar a próxima legislatura e pode facerse xa reducir o gasto sin reducir en democracia. O exemplo do Parlamento galego debería de incluir a presidencia da mesa do Parlamento e outras institucións como o Consello Consultivo, aplicar dunha vez a Lei de Medios Públicos de Comunicación Audiovisual de Galicia, reducir o Consello de Administración, actuar sobre asesores das Xuntas e o aforro resultaría unha cantidade importante, pero sobre todo sería o comenzo da reconciliación da cidadanía coas institucións galegas. Por lo tanto, presentamos esta enmenda que fala de vencellar a retribución o desempeño efectivo do traballo, modificación do réximen fiscal de xeito que a tributación acadase a totalidade das retribucións agás os gastos ou dietas justificados, modificar a cuantía da indemnización por gastos para o cumprimento da súa función, gastos de representación e gastos libres de libre disposición que en algúns casos chega aos 4.136,54 euros o mes. A cuantía de reducción de custe de retribucións aos membros do Parlamento deberá ser a mesma que a que se obtería ao reducir de 75 a 61 diputados. O Parlamento acorda instar a Xunta de Galiza a reducir o menos nun 15% as percepcións económicas dos membros do Goberno e asesores, membros e asesores de alta dirección da Comunidade Autónoma e Consello de Administración da Radiotelevisión de Galicia, empezando pola reducción dos seus membros pendente dende o ano 2011. Eu espero que esa preocupación que ten o Partido Popular de que de reducir o custo sexa a que o leve a votar a favor desta enmenda e espero tamén que o BNG acepte esta enmenda que solo incide na transparencia, en máis democracia, non cortar democracia alegando cuestións económicas. E tamén o Grupo Mixto, a diputada Carmen Iglesias, presenta outra enmenda para pedir e engadir que se regule o funcionamento do Grupo Mixto para as próximas legislaturas.
Sin máis, si de verdade vostedes a todos os grupos non lle preocupan os ingresos do grupo nin os ingresos persoais e o que sí se defende nesta Cámara é máis democracia, máis transparencia, espero que todos acepten esta enmenda. Nada máis. Moitas gracias, señora Martínez.